Nacer, chocar cun muro, a vida, o muro hai que atravesalo e faltan as forzas, é difícil andar, bailar. O principio a inocencia é un campo doado onde podemos correr. O principio, as miradas das nenas indican alegría, sorpresa, ilusión. Podemos levantar os ollos ou baixar a mirada. Eu nacín en Fisteus, lugar de vacas e sombras, moitas mulleres caladas que renuncian a ser mulleres. Vivín a alegría enorme de ser muller, andiven coas tetas ao aire, non me peinaba. Quixen volver, botarme ao monte, escribir poesía, montei nun cabalo, rompín a miña propia cintura, os meus ollos, libereime na estrada, mirando para os accidentes. Quixen soster os meus soños, a mirada da nena e a mirada do can. Mulleres da miña aldea parecen mulleres cansas que sangran na noite cando a oscuridade as ataca. Sorpréndeme a naturalidade e a violencia das mulleres da miña aldea. Teñen os corpos maltratados, a ignominia, a ferida da historia, os cas. Ao principio, eu son unha nena no meu mundo, o autismo, a indiferencia, a valentía enorme, a arte, os coches. Os nenos que empezan a ser homes alcohólicos, eu, coas miñas brazas, invento unha nación. Non quero que me fajan a primeira comunión, non quero que me encerren nun cárcere. A violencia enorme de ter que aprender todo cando en realidade non sei nada. A educación é castrar violación. Estou tan enferma que non me apetece ter fillos. As nenas que me miran coa súa rebeldía infinita pídenme comprensión, alegría e pan. Levántome alegre pola mañá cedo e obríganme a facer equilibrios. O meu corpo rómpese, o meu ime, as miñas tetas. Os nenos, cando nacen, síntense violentos e non queren comer. E semella da vida, nenos maltratados. Hai quen fala de abolir a prostitución. Gustaríame abolir a tristeza. Estou chea de bolboretas. Quero voar.